Imos a web de Tinkercad e logueamos como nos digan os nosos profesores. Unha vez alí, vamos a ir a diseño e crearemos un novo diseño en 3D. Comezamos dándolle un novo nome. Podemos cambiar se queremos a vista ortogonal, orbitamos co botón dereito do rato premido e arrastrando o rato e nos aseguramos de que na rexilla temos posto axustar con un milímetro. Aínda que non é imprescindible no noso caso. Ben, sacamos un cubo á nosa escea. Damoslle dimensións ao noso cubo, que vai a ser, no meu caso, de 30 por 30 e por 30. Esta vai a ser a base do noso cabalo. Sacamos un novo cubo a escena de dimensións a metade do cubo base. 15 por 15 e por 15. E como vamos a recortar, poñémolo oco. Agora o que vamos a escoller con Shift pulsado, escollemos os dous obxectos e imos á pestana de aliñar. Imos aliñar no eixo X á esquerda, no eixo Y á fronte e no eixo Z xa está aliñado abaixo. Con todo isto e os dous obxectos seleccionamos, dámoslle a agrupar. Como obxecto era oco, recorta da forma original do cabalo. Nos falta un recorte máis. Sacamos de novo outro cubo, dimensións 15, 15 e 15, oco. Seleccionamos os dous obxectos xuntos. Desta volta vou no facer simplemente pinchando e arrastrando. Dámoslle a aliñar. Imos a aliñar agora no eixo Z arriba, no eixo Y X a dereita e no eixo Y atrás. Agrupamos. Como podemos observar, xa temos a forma do noso cabalo rematada. Agora, só teremos que exportalo. Para impresión 3D, se o queremos exportar, teremos que darlle a exportar e guardar como STL. Vémonos noutra.